O eufemismo nace un pouco coa propia sociedade. É a comunidade a que vai determinando que aspectos ela considera que poden ser, pois, por un lado, perigosos, por outro lado, malévolos, e, consecuentemente, aí se origina o xogo do eufemismo. As zonas rurales manteñen unha serie de aspectos no terreno do eufemismo que nas áreas urbanas pois non se coñece. Por exemplo, todo o relativo aos animais. En Galicia hai un animal pequeno que todos conocemos que recibe o nombre de donicela, doniña, etc. Que se lle tiña tal medo que sempre a súa denominación foi por nome ou por medio de termos halagadores. O mesmo nome de dona, doniña, é un derivado de domina, dueña, señora. Pois eso se pode aplicar ao lobo, ao raposo, etc., que en lugar de facer mal nos fagan ben. E daí incluso darlle nomes antropónimos. O tío Mingos, o tío Pedro, e todo eso, o amigo. E o caso do lobo é máis emblemático todavía, porque era un pouco infernal, o amigo da noite, se chaman nas zonas. Pero no fondo siguen vixentes todos esos temores ancestrales que naceron con nós, e creo que seguirán con nós, ainda que matizados. Ben falado e ben dito. Son unhas froitas redondas e vermellas que nacen unidas por un rabiño. As cereixas. Que utilizamos ao saír da ducha para non secarmos? A toalla. Ves como sabes? Todo o que ten que ver coas funcións orgánicas é íntimo e dá un pouco daquela falar diso abertamente, por iso lle buscamos unhas voltiñas. O embarazo, o normal é decir estar preñada, é unha expresión latina que significa que se ten dentro do corpo algo que está medrando. Pero como esta é a única expresión que se utiliza para referirse aos animais, non gusta en todos os casos referila á muller. E por iso hai outras expresións, bastantes. Unhas máis neutras son agardar un neno, estar en estado, estar de tantos meses. Canto máis neutra sexa a expresión, en máis situacións se pode utilizar. E a estas voltiñas, para falar destas cousas, chamanlle os especialistas eufemismos. E o curioso é que eufemismo quere decir ben falado. Abur.